Despois de varios anos cativos, nos que o número de capturas de polvo foi escaso, a situación parece estar mudando. Segundo os datos analizados durante a xuntanza da Comisión de Seguimento do Plan de Xestión da Especie, constatouse que as descargas do cefalópodo no pasado mes de xullo roldaron os 180.000 kilos, unha cifra que está moi por enriba da media da serie histórica para este mes, e multiplican por máis de 6 as rexistradas no mesmo período do ano pasado. O ano pasado, por estas fechas, na lonja, unha das lonjas que máis pulpo estaba botando, que era a lonja de Ribeira, tiñamos sobre 9.800, 9.000 e pico de kilos de pulpo botado, e no mesmo mes, na primería, este ano temos 52.000, ou 53.000 kilos. E a nivel de todo Galicia, tiñamos 25 ou 26.000 kilos o ano pasado, no primeiro mes de campaña, e este ano temos 210.000 kilos, non? Vese que os números o din todo, que son moitas toneladas, moitísimas toneladas. O sector valora tamén moi satisfactoriamente a existencia de abundancia de exemplares xuvenís no mar, o que debería garantir o desenvolvemento sustentable da pesquería para os vindeiros meses. Sí, iso é bom, porque, home, vemos futuro, non? Sabemos que se está tirando moito pulpo ao mar, nunha casea tomar 30 tantos pulpos, se foran válidos, pois xa era casi un tope, non? Pero o que máis nos agrada, que nos alerta, pois é que se hai pulpo ali ben pequeno, sabemos que dentro de 2 meses, tamén sabemos, é constatado que un pulpo a partir de medio kilo, a partir de aí, cada 22 días en libertad crece 1 kilo, e sabemos que, bueno, que estes 2 meses son moi especiales para eles, para que vayan alcanzando un tamaño superior. Para protexer o estado do recurso e favorecer así a súa recuperación, a Xunta e o sector acordaron fixar este ano unha veda de 2 meses, máis longa que en exercicios anteriores. Nós sabemos que, bueno, canto máis veda teña, moito mellor. Ojalá poderán ser 3 ou 4, ou así, pero claro, nós sabemos que a flota tan importante que temos de pulpo en Galicia, se damos 3 ou 4 meses, se fora subvencionado, subera como fora como a anchoa, como a sardiña, como outras pesquerías, que si temos fondos da Comunidade Europea para subvencionar e poder parar, moi ben, non pasa que toda unha flota tan importante que deixamos de ir ao pulpo, se se dedica a outras artes, de aparello e semiño, pois masacramos outra pesquería, non gana un, nin gana outros, entonces, claro, ten que ser toda unha cousa máis adecuada.